Nada, non vos preocupedes polo de non escoitar, que foi un erro meu, pero non vos preocupades que volvo a empezar, vale? Simplemente estaba dicindo que podedes ir facendo as vosas preguntas no chat, vale? Estaba comentando a resposta a unha rapaza que xa se me foi o chat, pero penso que se chamaba Alba, que preguntaba se o martes tiña que ir ao centro da permuta ou do CADP. A ver, en principio, este ano temos un problema cos prazos, porque as permutas son do 21 ao 24 e a toma de posesión como máximo ten que ser o día 22. Entón, que faría eu? Solicitar a permuta mañá xa e esperar a ver se me resolven de luns pa martes e o martes, como moi tarde, se non vedes a resolución da permuta, ide ao centro. A resolución da permuta onde a vedes o máis axiña posible? En datos persoais. Entrades en datos persoais, www.edu.xunta.es/datos persoais e en expediente electrónico e despois en servizos, aí vai ser o sitio onde antes vos poñen a permuta, vale? Tamén vos van comunicar por correo electrónico, pero antes sempre en datos persoais. Ben, agora imagino que xa me estades oindo, non? Que documentación temos que levar para tomar posesión? En principio, Ramón Rodríguez, non tes que levar nada. En principio, a documentación teno o centro. De todas maneiras, no grupo tedes as instruccións da toma de posesión e aí veñen os documentos que podedes levar. Pero xa vos digo, por iso non vos preocupedes porque normalmente teñenas no centro toda esa documentación. Cando te chaman, tes que escoller pálida dama. Pregunta, cando te chamas, tes que coller sustitución nese momento ou tes tempo para pensalo? A principio de curso non vos van deixar tempo para pensalo, é dicir, van ter moitas vacantes que adxudicar, entón, lóxicamente, van vos deixar o tempo da chamada para escoller, que normalmente é habitual. Sí que hai casos, sí que é verdade que hai casos que vos poden dicir, pois, como non te decides, vemos que non te decides, chamámoste dentro de media hora. Pero son casos moi excepcionais, porque terán pouca xente para chamar ese día, pero xa vos digo eu que agora a principio de curso non vos van dar nada de tempo para pensalo, ides ter que decidilo no momento. Lucía Cano, pódese permutar unha praza de procesos comerciais por outra de procesos de xestión administrativa? Esta pregunta penso que está relacionada porque co de que esas listas antes eran a mesma e se dividiu en dúas, non? Penso que o ano pasado sí que deixaban permutar entre especialidades que antes foran lista única. Non sei este ano que van facer, pero lóxicamente pedide a permuta, non? Vale, soy Bea. Además da páxina de Facebook, hai algún outro modo de contactar con alguén para unha permuta? É dicir, conseguir un correo ou app da Xunta. Hai anos había unha bolsa de permutas da Xunta, pero esa bolsa de permutas xa non existe. Vale, de feito eu penso que no grupo de Facebook aínda temos o enlace á bolsa de permutas para que vexades que non funciona absolutamente esa bolsa. Entón, o único que hai, a ver, eu non sei se o sabedes, vale, pero vouvos poñer aquí. Vale, na páxina profesoradogalicia.com aquí temos unha sección de permutas e aquí temos unha bolsa de permutas, vale, pulsades en acceder e simplemente o seguinte que habría que facer, bueno, este é un vídeo sobre como se permuta, tes aquí paso 1 unirse á bolsa, pulsades, unidesvos ao grupo de Facebook, que a bolsa é simplemente un grupo de Facebook, e despois aquí escolledes o voso corpo e especialidade, vale? Por exemplo, pois, eu que sei, filosofía, pois pulsades en filosofía e xa directamente ides poder acceder a todas as permutas que hai agora mesmo de filosofía. Vale, esta é a única bolsa que eu realmente coñezo a día de hoxe, non sei se existen outras, eu desde logo non coñezo ningunha outra, vale? Rafael Pérez, pódese tomar posesión e logo facer a permuta? Xa o dixen antes, a ver, cos prazos que temos este ano case non vai quedar outra, porque as permutas empezan o 21, a toma de posesión como máximo o 22. Entón, lóxicamente, do 21 ao 22 a maioría de permutas non a van resolver. E o 22 é o prazo máximo para tomar posesión. Entón, eu iría polo centro e tomaría posesión. Outra cousa é que ti digas no centro que informes de que vas facer unha permuta, entón no centro che digan, pois mira, xa non tomas posesión ao día seguinte, porque como normalmente aceptan as permutas, ao día seguinte vaite xa ti ao outro centro, que veña outra persoa para aquí, porque o ano pasado houve centros que facían iso, e tampouco había ningún problema. Xa vos digo, a ver, as permutas, se son permutas normais, é dicir, que non hai que non ides permutar unha especialidade con outra ou que non ides permutar entre distintos corpos, normalmente acéptanas todas, entón
tampouco é tan complicado. Vale, hoxe vexo que está moita xente preguntando, que hai moitas preguntas, éme imposible contestar a todo, vale? Entón eu vou ir contestando o que vexa que aparece aí no chat, vale? Se queredes repetir a pregunta, repetidea, vale? Pero farei o que poida, vale? Porque estou aquí con moitísimas preguntas, bueno, vou seguir. Victoria Hermida, lingua galega, da miña especialidade. Esa pregunta de Victoria, repita porque xa se me foi, vale? Son gai, some gui. Non sei como pronunciar iso. Son gai, some gui. Bueno, pregunta sobre renuncia a unha adxudicación definitiva do CADP. Iso é complicado, renunciar a unha definitiva do CADP. Unha matrícula en ciclo superior realizada o 14 de setembro. Consideraríase causa sobrevida. A ver, quen ten que considerar as causas sobrevidas é a Consellería, vale? Para min, desde logo, é a partir do 3, é antes da adxudicación. A adxudicación, penso que foi o 18, me parece. Entón, en principio, eu penso que non terías problema para que che acepten iso, por causa sobrevida. É unha matrícula posterior ao 3 e antes da adxudicación. SGS, pódese tomar posesión xa mañá? Sí, sen ningún problema. Podes ir mañá polo centro, incluso aínda que non teñades pensado tomar posesión mañá e esperades ao 22, eu recoméndovos que igualmente vaiades polo centro 21, porque quen sabe se indo ao 21 podedes igual escoller aínda algo do horario ou amañar algo por aí, vale? Eh, Cando van a actualizar as listas de sustitucións? Alba Serén. Alba, pois eu a verdade é que xuraría que a xente que do CADP xa está metida. É dicir, non sei eu se quedará moito por actualizar os chamamentos que fagan a partir de mañá, pero en principio eu penso que a xente do CADP xa está metida. O que pasa é que se empeza en contrato o 22 aínda van estar como libres, entón probablemente o 22 haxa aí outro volco na lista, e mellor é despostos os que está esperando para chamar, vale? Hola, quería saber se podo renunciar Paulín Blat. Se podo renunciar nos próximos días por ampliación de estudos. Solo saleu o día 18 de setembro lista metidos no programa de doutorado. Pois eu intentaría o Paulín Blat. Eu intentaría. Non te, ou non xo tes. É dicir, entón, se só tes esa opción para renunciar, intenta. Rosa Rodríguez. Se é a primeira vez que te chaman e aínda non se restringiu nada, pódese facer nesa chamada. SPM, non sei o que significa, por provincias, e sempre será por provincias ou concellos. Se é a primeira vez que te chaman, nunca te chamaron a outro curso, pois vas poder restringir, Rosa, perfectamente na primeira chamada, sen problema ningún. Tanto por provincias, sen motivo ningún, ou por concellos, se tes algún motivo, vale? Boas, hai forma de facer recurso á adxudicación definitiva. Alejandro Guntiñas. Sí, podes facer un recurso de reposición, é o que recolle a orde, Alejandro. A orde do CADP recolle que a adxudicación definitiva, contra ela, pódese facer un recurso de reposición. SQS, a mí me dixeron que non é causa sobrevenida lo de la matrícula. Non sei quen cho dixo, pero é a libre interpretación da administración. Eu, desde logo, entendería como causa sobrevida. É dicir, se non tiveches outro prazo de matrícula, outra cousa é que te poidas matricular antes e non cho acepte. Pero bueno, aí xa non digo nada. Fernando Losada, Fernando Losada, voute matar porque encima coñézote que me estás preguntando aquí de buscar piso en Ribadeo. Fernando, busca en Booking ou algo así, non? Aquí, desde logo, non é o mellor sitio. Alba Fernández, un saúdo, Fernando. Pódese renunciar a unha praza axudicada nunha especialidade e que ocorre? Te quitan desa especialidade ou de ontes? Mira, onte no grupo puxenlle a unha persoa que iso de que te quitan de unha especialidade ou de todas non está nada claro por culpa do acordo de interinos que non o aclara. Nun sitio di de todas as listas e noutro sitio di da lista. Entón, o mellor, se estades nese caso, que son consciente que este ano hai moita xente nese caso, por favor, chamade a persoal e informádevos. Iso sí, hai moita xente que me está dicindo estes días eu o que vou facer é ir por ali. Non é boa idea o de ir por ali así directamente. Chamade antes, porque pode ser que co rollo da situación haxe que pedir cita previa, que non me extrañaría. Entón, primeiro chamado. Verónica Hermida, de lingua galega. Eu estive falando con 3 persoas para facer unha permuta a 4. A 4 non existe, Verónica. Imolo intentar, que che parece? Concederánola. A 4 non, o seu máximo son 2 ou 3. A 4 mañá delo cunha permuta dobre, de 2 e 2, imagino, non sei o que ides facer. Non sei. En principio son a 2 e 3 persoas, máis non. Por concellos pódese restringir cun contrato temporal.
Home, terías que pedir, se te chaman da Xunta a compatibilidade e tal, a ver, por poder. Imaxino que sí, habería que consultalo no acordo, que non me lembro agora mesmo, eh. Eh, máis preguntas por aí. Hai un grupo de profesores viaxeiros en Facebook, é verdad, Fernando, que me preguntabas antes o meu colega Fernando Losada. Hai un grupo de profesores viaxeiros, efectivamente, aí tes información sobre pisos, sobre transporte, etcétera, etcétera. Fernando non preguntaba polo piso, senón por Muface e médico, pois non me fixei, Fernando, se iso repite a pregunta ou despois mándasme un WhatsApp, home, que non pasa nada. Mañana adjudicarán primeiro CADP pendientes e empiezan con baixas, Remei Gil. Remei Gil, vanche ofrecer todo o que haxa. É dicir, non van empezar primeiro cunha cousa con outra. O que vai pasar é que probablemente a xente primeiro colla as adxudicacións que quedarán do CADP, lóxicamente, non? Aínda que haberá xente que igual lle interesa máis unha baixa durante un tempo, aínda que seña máis curto, porque lle queda cerca, non? Pero o normal é que xa se me foi o santo ceo. O normal é que che den a ofrecer todo o que haxa, vale, vanche ofrecer todo, e despois ti escolles o que queiras do que haxa. Non empezan por, non che van dicir tes que escoller entre a interinidade só ou só entre as baixas, non. Vanche ofrecer todo o que haxa. Fernando preguntaba en realidad por el médico por Muface. Vale, é que non vin a pregunta, repito, vale. Explicas permuta a 3. Grazas, María Luisa Rodríguez. Mira, explícoche a permuta a 3 moi fácil, mira. Vouche ensinar, María Luisa, mira, na canle de YouTube. Vale, estou agora na páxina web de profesoradogalicia.com, vale, que é a páxina nosa. Entón, aquí nesta páxina ves que hai xa aquí un enlace, perdón, para acceder aos tutoriais, vale? Entón daslle aquí, eu como xa estou suscrito, bueno, aínda así apareceme esta ventana, bueno, se xa estades suscrito xa non vos vai aparecer, vale? Entón aquí na canle de YouTube, se queredes buscarme tamén buscades Pablo Rodríguez Vila, suscribídevos e despois aquí hai un tutorial sobre permutas que está aquí, vale? Xa ao principio de todo, mobilidade de profesorado, permutas. Entón, penso que era María Luisa que me preguntaba, deixádeme aquí parar o son. Vale, María Luisa, neste vídeo tutorial explico como se pide unha permuta a 3, vale? É moi sinxelo, é realmente como unha permuta a 2, só que hai 3 persoas, entón unha vai permutar 2 veces, pero tampouco ten ninguna complicación. É o que faigo nese neste vídeo, vale? O que faigo no vídeo é achegar na permuta A3 un documento explicando quen permuta con quen para que o funcionario que lle chega pois lle sexa máis doado de entender, pero en principio non faría falta nin ese documento, vale? Máis preguntas. Eh, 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 eh. Alba Serén, en Xeografía e Historia hai prazas con afíns como Debuxo ou Matemáticas, iso é legal, pódese reclamar de algunha maneira. Eh, Alba, prazas de Xeografía e Historia con afín Debuxo ou Matemáticas. A ver, se ti lle dis ao funcionario pois que non estás capacitada, que non tedes capacitada para dar esas materias, pois pode ser que che deixen pasar, vale? Chamarte máis tarde. En principio, habería que coller esas vacantes igual, aínda que van con afíns, vale? O das afíns é legal, non hai que ter ningún tipo de formación, incluso se ti queres pillar esa vacante de Xeografía e Historia con matemáticas de afín, ti podes pillalas sen ningún problema e non vas ter que xustificar o que dá, o sea, non tes que xustificar que tes coñecementos de matemáticas. Outra cousa é que a túa conciencia xa permita escoller, vale? Aí xa non digo nada. Eu, polo menos, se fose o meu caso, eu intentaría, pois, dicirlle ao funcionario: "Mira, é que eu non sei nada de matemáticas, é dicir, eu son de Xeografía e Historia e non teño nin idea de matemáticas, vai ser mellor que chames a unha persoa que teña matemáticas". Pero claro, tamén pensa que se fan iso, é probable que ninguén queira esa vacante, entón quedaría sen adxudicar. Entón, pode ser que te obriguen a collela, porque non, xa che digo, non é nada ilegal. Eh, María Isabel Ramos Martínez. Aquí debemos ir ata que nos aproben a permuta. Ata que teñas coñecemento da permuta, en principio tes que ir ao centro que tes, que é o do CADP. E non te olvides que o 22 como máximo tes que tomar posesión. Entón, se o 22 como máximo hai que tomar posesión e o 22 á primeira hora non tes notificación en datos persoais, lembrade. En datos persoais é o primeiro sitio onde vai aparecer a vosa permuta concedida. En datos persoais, expediente electrónico e servizos. Aí des ver a permuta o primeiro sitio de todos, antes que o correo que vos la notifiquen.
Entón, se eu o martes pola mañá consulto iso e vexo que non hai adxudicación, pois entón, o sea, que non aparece a permuta, entón non me queda outra que tomar posesión, porque eu teño que tomar posesión. Iso te en conta. Por favor, pode explicarnos como funcionan as penalizaciones? Pois explícoche como funcionan as penalizacións. Chámante unha vez, se non colles, chámante pasada unha hora, se non colles, vante chamar ao día seguinte, e ao día seguinte, se non colles, penalízante. Iso é o básico. E as tres penalizacións, fora das listas. Eso é o fundamental. O de se reinician por curso ou non, o lóxico sería que non se reiniciaran por curso, desde o meu punto de vista. O acordo de interinos, pois tampouco aclara moito, creo eu. Entón, habría que preguntarlle a alguén que se vise na situación, pero desexo que ninguén que este agora mesmo este vendo este directo se atope con iso. É dicir, é mellor non sabelo, vale? Eh, boa noite. Axudicáronme na definitiva unha lista cun código menor á que non renunciei, dado que na provisional me saiu unha diferente. Podo facer algo? Elena Camaño. O único que tiñas que ter feito é na adxudicación provisional e ata o 3 de setembro renunciar, porque se podía renunciar sen motivo ningún, se estás en varias listas podes renunciar a todas excepto a unha. Se quedas nunha, podes renunciar ao resto. Entón, xa sei que iso pasoulle a moitísima xente este ano, pero non vos van dar ningún tipo de solución, porque é, digamos, a ver, eu sinto dicirvos así, pero realmente é un erro voso, porque non renunciastes a participar por esa lista. E a orde do CADP é bastante claro ao respecto, é dicir, di que primeiro axudícanse as especialidades do código máis baixo. Entón, se che deron por unha de código máis baixo na que estás participando, non tedes moita solución. Eu sinto, pero non podo dicir outra cousa. Eh, SGS, si estás prescrito en un máster e me sale la adjudicación después del 22, é que se che sae despois do 22 a xustificación, tes que tomar posesión antes. Seguramente te saquen das listas, claro. Que pasa cando se dá unha praza no CADP dunha especialidade e despois esta praza ten só 5 horas de especialidade e o demais son afíns? Marta Alfonsín. Como o tema das afíns non está prácticamente regulado, pois hai 50.000 vacantes que van ser dese tipo e moitas veces aos centros non lles queda outra que facer cousas desas para amañar o horario. Eu, de todas maneiras, o que podes facer é non, se queres, non firmar a toma de posesión é chamar ao inspector a ver que che di, pero seguramente vas ter que asinar despois igual. Las prazas bilingües estamos obligados a cogerlas como sustitutos. As prazas bilingües, supoño que te refires ás que poñen o de requisito inglés, tal, esas só van chamar a xente que está habilitada co B2. Se vos queredes habilitar co B2 o tedes e non o metistes nas listas, podedes solicitalo enviando un correo, enviando o B2 a persoal. Eh, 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 eh. Vale, máis preguntas. Estou de baixa por maternidade. Teño que facer agora a toma de posesión ou esperar a que me reincorpore da baixa. Axudicáronme praza no CADP. No caso das baixas de maternidade, isto nunca estou seguro porque o tema de maternidade levo outra compañera no meu traballo, e entón non presto moita atención realmente ao da maternidade, xo moitas veces no grupo. Pero estando de baixa por maternidade penso que non vas ter ningún tipo de problema para tomar posesión, Despois, Pablo, salveime por 2 rúas de estar confinada. María, que tal? Que tal por Madrid? Xa vexo que te libraches de milagro estar confinada. Bueno, pois mellor, xa non sei se dicir mellor ou non, xa non sei que é o mellor neste momento, por favor, pode explicar como e onde se hace la renuncia, Paulín? Imagino que dirás a renuncia á adxudicación esta, ¿no? Pois envía un correo a persoal.secundaria@edu.xunta.gal e despois eu tamén metería a renuncia pola sede electrónica con unha instancia xenérica, solicitando a renuncia dirixida á instancia xenérica a recursos humanos. E despois tamén entraría na páxina web do CADP, porque claro, eu non podo entrar, entón non sei se na páxina web do CADP vos aparece a opción de renunciar. Entón, entrade vos e mirade. Eh, María Isabel Ramos Martínez, teño que pedir primeiro posesión na praza, será teño que tomar primeiro posesión na tal, ou se me conceden permuta antes do 22, se che conceden a permuta antes do 22, toma posesión xa directamente no outro centro. Fala, Pablo, explícale a chusma das concilias. Liliana, vasme ter que dicir que lle teño que explicar porque non vi ninguna pregunta de concilias. Entón, se me escribes, porfa.
Rocío Lago Cabaleiro. Ola, a min concederonme unha praza pero resido no estranxeiro. Podo renunciar sen perder o posto na lista. Rocío, agora para renunciar, porque en principio a adxudicación definitiva non se pode renunciar. Entón, se queres renunciar agora, terías que ter unha causa sobrevida, que interpretarán como tal a Consellería. Xa viches que aquí houve xente que lle dixeron, o que non puxo era se lle dixo a Consellería ou dixo unha persoa, que, por exemplo, os estudos que non eran causa sobrevida. Pero, por exemplo, se tes unha enfermidade ou che naceu un neno a partir do 3 de setembro, pois eu entendo que sería unha causa sobrevida para poder renunciar, claro. Pero en principio, Rocío, con iso só que me dis así, renunciar así por así, pois non che van deixar. Eh, Moi boas, non inflúe para poder facer permutas que xa pasadas polo centro tomar posesión, non. Martinelli, non debería influir porque ti o 22, a xente o 22 ten que tomar posesión como máximo. Entón, se ti unha permuta a pides o 21, incluso podes pedir a permuta o 23, que estás en prazo. Pero é que o 22 tens que ter tomado posesión. Entón, non ten que haber ningún problema. Simplemente tomas posesión outra vez. Eh, Remei Gil. Se teño restricción de... Liliana González, cando se aplica a conciliar un interino. Vale, explico agora. Remei Gil, se teño restricción de zona poden obligarme a aceptar CADP mañá noutra provincia. A ver, entendo, Remei, que che deron a adxudicación no CADP. Entón xa non se aplica a restricción é para sustitucións, non para o CADP. No CADP se che deron é porque ti o pediches. Máis preguntas. Hola, Rosa Brión. Apunteime por primeira vez á bolsa de sustitutos en xullo deste ano. Algúnha idea de cando sairá a lista de admitidos e de persoas apuntadas ás opos de secundaria do ano que ven? Grazas. Rosa, esa penso que é, despois da pregunta de cando ia sair o CADP, agora as preguntas do millón son esas dúas. Ninguén vai saber nada e ninguén che vai dicir con seguridade cando vai sair iso, vale? Entón, en principio, non queda outra que esperar. Vale, o de cando se lle adxudica unha concilia, penso que puña un interino. A ver, para que se lle adxudique, é que eu expliquei tantas veces que xa a mi madriña. A ver, para que se lle adxudique unha comisión, ben sexa de saúde ou de concilia, a un interino, hai varios requisitos. O primeiro, que pidas os centros, o sea, que haxa centros nas túas peticións, vale, para adxudicarche. E o máis importante é que ten que haber tantas adxudicacións ao teu colectivo, é dicir, se és interino e és o interino número 80, ten que haber polo menos 80 adxudicacións a interinos e sustitutos da túa especialidade. Se non as hai, se non hai ese número de adxudicación, non che van a aplicar a concilia. E poden pasar cousas como que che den perfectamente por ordinaria, porque por ordinaria a adxudicación xa sabedes que vai saltando xente, entón pode chegar a ti a adxudicación e darche por ordinaria. Por iso sempre é recomendable nas peticións de concilia pedir o que realmente nos permite conciliar. E na ordinaria ampliar un pouco máis, pero se realmente non queredes movervos moito máis das peticións de concilia, tampouco sería moi recomendable nas peticións ordinarias ampliar moito máis Galicia, porque vos poden dar en calquera lado, vale? Lembrad iso sempre, que vos concedan unha comisión ou que vos acepten unha comisión non implica que vos vayan dar despois destino con comisión. Pode ser que sí ou pode ser que non, sobre todo se és interino ou sustituto ou sustituta, vale? Tede coidado con iso. Máis preguntas. Se eu tomo posesión nun centro e despois me concede unha permuta, canto tempo se dispón para ir ao novo centro? Home, o lóxico é que vai xa ao día seguinte, é dicir, ti xa tes contrato, entón tes que ir o máis rápido que poidas, que vai ser o día seguinte. Elena Camaño, pódese solicitar unha reducción de xornada co curso comezado e de ser así hai que alegar razóns porque se solicita. Depende do tipo de reducción de xornada que vais pedir, terás que alegar xustificación ou non. Pero, a ver, o recomendable é pedilas agora, a comezo de curso, para que che amolden algo máis horario, se pode ser. Despois hai un dereito, podela pedir cando queiras, pero despois vai ser máis difícil que che amolden horario ao teu gusto, xa que agora aínda se pode algo, claro. Hola, podes explicar onde miramos se temos a permuta concedida, Ana Pacoret? Mira, explícovos, vale? Vou aquí ao navegador un momento, vale? Mirade, este é o sitio. Non o vou volver a explicar máis neste directo, vale? Explico agora ben e así queda xa explicado, vale? Ides a esta web edu.xunta.es datos persoais, vale?
isto que vedes aquí. Identificadesvos. Eu vou identificar coa chave 365, identificadesvos. Vale. Agora, teríades que pulsar aquí no número 3, onde di expediente electrónico. E despois aquí en servizos. Vale, agora mesmo estades vendo todo o mundo cal é o meu destino, non pasa nada tampouco. Vale. Aquí é o primeiro sitio onde ides ver a vosa permuta. O sea, nada máis concedérvola, vai ser aquí onde apareza. Vámbola tamén notificar por correo, pero sempre vai ser posterior a que o vexades aquí. Entón, se pedides a permuta o luns pola mañá, vale, ou incluso un consello, se queredes pedila o máis rápido posible. Eu penso que a sede electrónica para as permutas vai abrir hoxe ás 12 da noite. Ás 12:01 eu supoño que xa estará aberta. Entón, facede a xa. E así, igual, mañá, ao final do día, igual xa tedes aquí, vale? Pero este, que vos quede claro, é o sitio onde antes ides poder ver a vosa permuta. Espero que quedara claro. La concilia le tenes que pedir, bueno, aí xa está Liliana explicándovos, xa vexo. María José Nemiña. Se renuncias por contrato temporal, a primeira vez que te chaman, pero queres delimitar provincia por se te chaman cando remates dito contrato, telo que facer na mesma chamada que estás renunciando. Podes facelo sin problema ningún. É dicir, cando te chamen, dis que queres restringir as provincias e máis que queres renunciar. Non vexo problema ningún tampouco. E Meuzal, tes dereito a pedir que che concreten a reducción de xornada en 3 días ou depende da vontade do centro. Mais que da vontade do centro, depende de que se poida facer. Porque pensade que en secundaria, para que teñades que ir só 3 días, ten que haber aí unha configuración mística dos horarios de todo o centro do alumnado. É dicir, eu vexo difícil, pode ser. Hai centros que sí, pero iso vai ter que ser a principio de curso e cos horarios en facer, pero bueno, eu vexo moi difícil igualmente, o de ir só 3 días. Bueno, hai por aí alguén que está poñendo, xa vexo, na que me metín, que parvo son. A ver, ninguén é parvo por cometer erros. Ides cometer erros e a maioría, sinto polo dicir, pero é por non ler. O sea, todo o que eu estou explicando, as cousas que vos estou respondendo, todo está na orde do CADP. No grupo cansámonos de responder preguntas do estilo das que estades facendo aquí. A ver, é lógico que cunha adxudicación tan ampla como a que houbo este ano pillara desprevida a moita xente. A ver, eu entendo. Pero claro, agora o de dicir que parvos son e tal non vale de nada. Simplemente hai que informarse, ler as cousas. É o consello mellor que vos poido dar, de renunciar por ter un contrato ao acabar, volves entrar no mismo orden. No mesmo orden, non, o sea, no orde que che toque, Rosa. É dicir, ti cando acabes o contrato avisas de que se che rematou o contrato temporal e vas entrar na orde que che corresponda. É dicir, non vas entrar de número 1. Se tes 5 persoas diante, pois entras de sexta, é dicir, non hai problema. Soy B de nuevo. Si alguien delante mía renuncia al CADP, ¿qué ocurre con esa vacante? ¿Podría solicitar un cambio con la mía? Mil gracias, Pablo e Liliana. Non só Pablo e Liliana, vale? Tanto onte como a hoxe, tanto Alberto como Xoana estiveron contestando moitísimas cousas sobre a adxudicación do CADP, vale? Entón, as grazas é para toda a xente do grupo, nin para min, nin para Liliana, nin para Xoana, nin para Alberto, para todo o mundo que contesta, que hai máis xente que a nós que contesta, aínda que polas circunstancias non sexamos os máis visibles, non? Pero contesta máis xente, vale? Ola, na orde pon que a toma de posesión é o 22, pero ao que se ve hai xente que xa foi ou que vai ir mañá. No meu caso, ano pasado non fun interina. Teño que ir luns, martes, que me convén máis? Ingrid, Valero e Geli. Ingrid, chamamos Ingrid que acaba antes. Ingrid, eu no teu caso iría mañá xa, porque bueno, eu porque son así, para familiarizarme co centro, conocer a xente, falar, tomar contacto co centro, ver como son as aulas, etcétera, etcétera. Pero que ademais igual chegas incluso para escoller algo do horario, iso eu non o sei, non? Pero podría ser. Entón, eu iría mañá, aínda que teñas que tomar posesión como máximo no teu caso 22, esperade que me quedo sen voz. Podes ir mañá, sin ningún problema.
O que tens que ter en conta é que ti vas tomar posesión sempre con data de 22, aínda que vais o 21, a túa data de posesión é do día 22. Marta Alfonsín, o outro día xa vin no grupo que non se pode ter máis de 20 horas lectivas, pero hai algunha cousa como reforzos que non computan nesas 20 horas? Non, por tapar unha explicación posible. Non, iso é lectivo tamén, é dicir, son 20 horas lectivas. A ver, hai centros que lle saen horario de 21, hai xente que acepta eses horarios con 21 horas. Eu aí non digo, bueno, sí que vou dicir, non aceptedes horarios con 21 horas, que son os nosos dereitos. É dicir, o noso dereito é ter 20 horas lectivas. Xa antes tiñamos 18, xa empeoramos, intentamos o ano pasado volver ás 18, co do coronavirus foise todo ao nabo, con perdón. Entón non aceptedes horarios con 21 horas, que os nosos dereitos é ter 20 horas lectivas, non 21 nin 22, son 20. Entonces, Valeria Alonso, entonces al pedir centros por conciliación no es una garantía de que otorguen esos síes, hay que dejar las provincias sin ordenar. Uf, non entendo moi ben o que estás preguntando. A ver, que ti teñas, Valeria, que ti teñas aceptado unha comisión non implica que che vai a andar a comisión seas interina ou sustituta, que aí tampouco me poso o que es. Pero entendo que sí, porque pos que hai que deixar as provincias son a ordenar. Se ordenas as provincias na petición de comisión, estás pedindo todo Galicia. Entón, se realmente o que querías era conciliar, estás, con perdón, fastidiada. Vou dicir outra palabra, vale? Estarías fastidiada porque estás pedindo todo Galicia con comisión. E se és dos interinos de arriba, por exemplo, dos primeiros postos, vanche dar un decadre. Vale? Se fixeches poucas peticións e puxeches as provincias, pode que che dean en calquera sitio. Pero bueno, entón o recomendable é nas peticións de comisión non ordenar nunca as provincias, porque está despedindo todo Galicia se poñedes as provincias, as ordenades. María José Nemiña, gracias por responder. E se da túa especialidade hai poucas vacantes a día de hoxe, suponse que xa non vai variar moito o teu posto actual na lista? María José, ten en conta que probablemente moita da xente axudicada vai empezar o seu contrato o 22, entón probablemente o 21 ás 12, perdón, o 22 ás 12 da noite, é dicir, cando se cambie de día, vas ver aí outra vez que vas baixar bastantes postos, porque haberá moita xente que empeza o 22, e esa xente que empeza o 22, a día de hoxe está como libre, como que non ten contrato. Entón, coidado co posto, que pode haber alguén agora que estea de posto 100 e pico e se levante o... Cando é o 20... E se levante o 22 pola mañá, que igual está de posto 6. Pode pasar, Porque, a ver, eu non me puxen, lóxicamente, a contar o número de adxudicacións que houve no CADP, pero, bueno, son consciente que foron moitas, non? Por todas estas circunstancias, todas as mensaxes que recibín de xente que non tiña nin idea de que lle iban dar e quer renunciar, e se atopan agora con que non van poder renunciar, vanos expulsar da lista, vai haber moita xente que vai ser expulsada da lista, entón, esa xente que vai ser expulsada da lista que tiña un destino, tamén van pasar a vacantes. É dicir, é probable que na vindeira semana, incluso nas 2 primeiras semanas de curso, as listas, desde o meu punto de vista, eu penso que se van mover moitísimo, moitísimo. Xa veremos, a ver, pero... Un autónomo tiene que pedir compatibilidad. Si tes outro traballo, hai que pedir compatibilidad. ¿Cómo se hace ahora en el momento de la primera llamada? O da compatibilidade eu informaríame, sinceramente. Hai uns teléfonos de compatibilidade e hai unhas persoas maravillosas que vos atenden da Xunta, son persoas especialistas niso, e que vos van dar solución ao voso problema no tema de que sodes autónomos ou tedes outro contrato, etcétera, etcétera. Teléfonos de compatibilidade eu teños, pero non os teño aquí á man. Non os teño aquí. No grupo, se buscades compatibilidade, seguramente vos aparece o teléfono por algún lado. E se alguén, perdón, se alguén quere o teléfono de compatibilidade, pois mandádeme unha mensaxe e contástola mañá, vale? Hoxe non vou contestar nada máis que isto, vale? Sinto. Máis cousas. María Magán. Como podo contactar cunha compañeira para ofrecerlle unha permuta? Sería posible chamar ao seu anterior centro e que vos fai que nos facilite entrar en contacto? Eu coñezo xente que fai así. Sabes, xente que chama ao centro, pregunta por esa persoa, pasanlle con esa persoa e xa está. Pode ser que teña de sorte, pode ser que non teña de sorte. Co de sorte refírome a que non a que permutedes ou non, senón a que o centro vos pase con esa profesora ou non, porque o centro en principio eu entendo que non tería por que pasarvos. Pero se vos intentade, a ver, a día de hoxe eu penso que con as redes sociais hai forma de contactar case con calquera persoa.
Se o facedes chamando ao centro, xa vos digo, pode ser que vos respondan ben e vos pasen ca profe, ou pode ser que non, que aí xa dependerá do centro. Non deberían, pero... vale, máis preguntas. Deixadme ver aquí que vai máis rápido o chat que teño aquí no portátil. Eh, eh, Vale, na miña lista só hai 2 vacantes publicadas pendentes de adxudicar. É posible que mañá engadan máis? Sí, xa acabo de contalo hai nada. Seguramente vai haber xente que vai a ser expulsada da lista, entón esa xa non sei cal é a túa especialidade tampouco, pero en moitas especialidades vai haber máis vacantes, máis interinidades para o principio de curso, porque vai haber xente que non ten motivo para renunciar e van a botar da lista, claro. Cheguei tarde ao encontro, chegas a tempo. Sábese algo sobre as listaxes de sustitucións ou aínda siga a cousa igual e de habilitacións para a privada de xullo? Nada, estamos igual, terra nos ollos, non se sabe nada de nada. Xa dixen antes que agora as preguntas de moda van pasar a ser cando van sair as habilitacións, cando van sair as listas de sustitución de xullo e cando vai sair a lista de admitidos nas oposicións. Que, por certo, a min tamén me interesa o da lista de admitidos nas oposicións porque vou presentarme aí a unha oposición a cambio de... vou intentar facer un cambio de corpo. Preguntei no grupo, pero non me quedou claro. Pois non che quedou claro no grupo, non sei eu se podería ser máis claro. A ver, os profesores definitivos dun departamento acordan deixar bacharelato aos interinos. Reclamable ou non? Desde o meu punto de vista, reclamable. O ROC é bastante claro a respecto diso. É dicir, teñen que escoller os definitivos os cursos altos. Pero bueno, eu penso que se tiras de ROC, por aí algo poderías conseguir, digo eu, non? Outra cousa é que completen xa o horario porque sexa un centro moi grande e non che quede outra que dar bacharelato, pero non creo. O único lugar onde ver permutas é no grupo de Facebook. Na páxina da Consellería non se pode dende 2017. Martinelli, non sei desde cando exactamente non se pode, pero sei que na páxina da Consellería a bolsa de permutas que había non funciona. E ademais, se non lembro mal, a xente queixábase de que non estaba actualizada, é dicir, de que non funcionaba moi ben. Entón, eu aparte do grupo de Facebook de permutas, pois non coñezo outro sitio. Igual alguén coñece. Bueno, Liliana xa me está aí dicindo que non é no rock, xa o falamos outro día, Liliana, no rock, ben. Que veña na elección de horarios o copiado do rock, pois tamén me vale, pero no rock aparece, o sea que non me poñes que non, xa vexo que te estás escojonando. Terra nos ollos, cago na gloria, ando co medo de non enterarme cando saen as listas. Envían mail, ligan ao telemóvel ou algo. Se estás no grupo de Facebook, na canle de Telegram e ves os vídeos estes, seguramente non te vas perder a saída das listaxes. Non é por nada, pero no grupo ímolo poñer seguro. Se non o poño eu, poñerá outra persoa. Na canle de Telegram vou non poñer eu cando saian. O sea que, se non estades, vou facer agora un pouco de autobombo, vale? Mirade, nós temos a canle de Telegram, que simplemente, está aparecendo agora aquí arriba, vale? Simplemente tedes que buscar en Telegram Profesorado de Secundaria de Galicia. Vale? Unídesvos e xa está. A parte do Telegram, que máis hai por aí? Temos 2 grupos de Facebook, o de Profesorado de Secundaria de Galicia, que penso que xa todo o mundo coñece, e o de Permutas. Vale? No grupo de profesorado e máis na canle de Telegram é onde anunciamos todo. Vale? Despois, por favor, estades moita xente, agora mesmo vendo aquí vexo 484 persoas que estiveron conectadas, 160 persoas conectadas agora mesmo, por favor, os que estades conectados agora, dádelle a suscribirse no botón vermello, vale, para que cada vez que publique un tutorial ou faiga un directo vos notifique e vos avise das cousas, vale? Entón, suscribídevos, vale? É simplemente pulsar o botón vermello e é gratis. E a mí non me pagan por suscriptores, vale? Que tiven hoxe unha conversación precisamente con Liliana sobre iso, vale? A mí non me pagan absolutamente nada por facer nada do que faigo, vale? Faigo todo gratis porque me gusta. Sen máis, non teño nada máis que explicar. Sí que é certo que nos vídeos hai publicidade
sí que me pagan pola publicidade que aparece nos vídeos, pero sabedes canto me pagan? Para que vexades, levo 8 euros gañados dende 2011, é dicir, non faigo isto por beneficio económico ni moito menos, vamos, non teño ningún motivo tampouco para facelo por iso. Faigo porque me gusta e porque me sinto ben axudando a xente, sen máis. Entón, iso, nada, suscribídevos, vale? Tanto o Telegram, grupo e sobre todo tamén a esta páxina de YouTube que eu penso que agora será o que lle demos bastante vida este ano porque a verdade é que a min resulta moi cómodo estar aquí respondendo as cousas, non me parece, non me quita tanto tempo como estar respondendo no Facebook, entón. Rosa Rodríguez pregunta polo teléfono de compatibilidade. A ver, vou vos dicir o do teléfono de compatibilidades, mirade. Así de paso faigo un tutorial rápido de como se usa o grupo de Facebook. Mirade, vale, eu xa estou aquí no grupo, entón na lupa que está aquí, pulsades. Deixa ver que estades vendo, sí. Vale, agora esperade que se me abriu aquí o WhatsApp. Vale. Entón, no grupo, pois buscades compatibilidade. Eu seguramente algunha vez puxen o teléfono por aquí. Entón, compatibilidade, a ver se eu puxen aquí a Fernando. Pois vou quedar mal agora porque non vexo onde está o teléfono de compatibilidade. Vamos buscar directamente compatibilidade, teléfono. Bueno, xa vedes como se busca no grupo, non? Que hai moita xente que di que non sabe como se busca. Pero agora mesmo pois non atopo nada, vale? Tampouco quero perder aquí moito tempo, pero debería aparecer, non sei por que non aparece, porque sempre me apareceu, pero xa vos digo, se non atopades o teléfono, pedídemo por mensaxe privada e mañá xa vos lo digo, vale, aquí teño un enlace que sería para informarmos, vale, aquí podedes vos informar sobre compatibilidade, entón volo poñer no chat, aquí no chat, a ver, deixademe a ver se pode poñer no chat. Deixade mirar o directo. Aquí está, poñévolo xa no chat, vale? Aí vos vai, aí tedes información sobre compatibilidade, vale? O teléfono xa vos digo, quedei moi mal para que non o atopo. Non sei onde está. Vale, pero en algún fío por aí debe andar. Vale, sigo coas preguntas. Terra nos ollos, non gana nin para pipocas, para gañar algo tens que ter unha chea de visualizacións. Xo sei. Hai que ser youtuber famoso para tirar proveito. Efectivamente, non me vou facer eu famoso aquí por contestar preguntas a 150 persoas, tampouco. Vale, xa vedes aí que vos puxo un enlace á función pública que aí podedes ver todo o que estamos falando, vale? Aí penso que non van o teléfono, máis preguntas por aquí. O último rock é de 1996. Sí, o rock penso que é do 96, Belén. E a orde que desenvolve o rock penso que é do 97. Que me acabo de lembrar dunha cousa. Fáltame a persoa que acertou a hora de saída do CADP. Alberto Asensio. Alberto, estás por aí? Que me dixeches que tías conectar, Alberto. Alberto Asensio tiña ganas de preguntarlle eu como é posible non só que aceptara a hora do CADP, que xa é casualidade, porque foron as 12:14, acertou a hora do CADP, déronlle nun centro ao lado da casa e encima no centro onde traballa a súa muller, que iso non sei se é bo ou malo, pero hai que ter sorte, Entón nada, quería preguntarlle se ten unha bola de cristal ou se ofreceu a alguén ou algo así, porque a verdade é que foi moita casualidade, pero bueno, é unha broma o que estou dicindo, Programa Arco, saldrán as prazas antes co ano pasado? Pois eu penso que o programa Arco aínda non se resolveron as peticións dos centros, penso. Aí está Alberto Asensio, sí señor, hola Alberto, que tal? Nada, contanos polo menos como o fixache, cal é o teu truco, Alberto, para aceptar a hora do CADP, porque xa me dirás, de verdade, fuche a única persoa, porque fun aí un pouco matado e revisei todos os comentarios, e fuches a única persoa que acertou, o sea que moi ben.
Estaba falando do arco. Eu penso que o arco ponlle por aí mediados, finais de outubro, tranquilamente, aínda que na consellería xa sabedes que anuncian que xa está o profesorado arco, non sei que, pero non está nada. Eh, vale, máis cousas. Tedes máis preguntas, máis cousas que preguntar? Se non miro aquí, que tamén teño algunha cousa que comentarvos, creo. Bueno, vou ir poñendo por aquí isto. Cadroume un centro a 200 km se teño esa opción. Se é obrigado vou, se non é así, prefiro aforrarme a viaxe. Non sei a que vos referides, xa estás falando aí con Liliana. Entón, mentres vou responder algunha pregunta que teño aquí pendentes do Messenger, vale, que me parecen interesantes, pero xa vos digo, podedes sen problema ningún seguir preguntando no chat, que de vez en cando mirarei e vou respondendo. Vale, aquí hai unha persoa, por exemplo, que pregunta se as vacantes a media xornada, por que non sae no CADP? Pois é moi simple, vale, no CADP mira, acaba de poñer Alberto os teléfonos de compatibilidades, vale? Alberto non, Javier. Javier Feijó acaba vos de poñer os teléfonos de compatibilidade, vale? Tédelos aí no chat. Grazas, Javier. Eh, se é a primeira vez que te chaman, que por certo, Javier, non sei por que a túa mensaxe non me aparece aquí no directo, en cambio estou na vendo aquí no outro lado. Unha cousa un pouco rara. Pois nada, contestolle aquí a Laura. Se é a primeira vez que te chaman en esas chamadas restrinxes provincias, seguen axudicando os seguintes ata que haxa unha nesa provincia. A ver, que me perdo. A primeira vez que te chaman, en esas chamadas restrinxes provincias. Siguen axudicando os seguintes ata que haxa... Sí, claro, van seguir axudicando os seguintes. E ti axudicaranche se che corresponde, porque podes che poñer xente diante, se che corresponde cando haxa na túa provincia na que restrinxes, claro. Pálida dama, se renuncias a unha media xornada, por exemplo, porque é lonxe, renuncias a todas. Esa é outra pregunta que vai depender do funcionario, porque eu coñezo xente a que lle dixeron que desde ese momento que renunciaba a unha media xornada non lle iban a ofrecer ninguna máis, e xente a que dixeron que a siguen chamando para media xornada. Entón, o mellor neses casos é que preguntedes cando vos chamen. Eu, de todas maneiras, se me permitides a miña opinión con respecto ás medias xornadas, eu penso que só compensan se é moi cerca da casa. É dicir, como teñas que pillar o coche e facer uns cantos kilómetros, a media xornada eu penso que xa non compensa moito. Pero bueno, cada un... Eu tamén estou pensando en que se é lonxe teste que quedar nun sitio, ou gastar o coche, gastar o sitio no que estás. É dicir, vale, non vedes os teléfonos de Javier, pero espera que vos los digo eu. Vou nos escribir eu, porque non sei por que non aparece o comentario de Javier, non sei que pasou. Igual se saturou o chat ou algo. Vale, acabo de poñelos eu. Aí os tedes, vale, pero insisto, puxos Javier Feijó López, vale? O sea que dadelle as grazas a Javier, vale? Están aí os teléfonos, puxenos eu agora mesmo. Boas a todos. A vacante que quería eu deronlle a unha persoa que non vai tomar posesión porque está a traballar noutra comunidade autónoma. Podo pedila eu? A ver, pedir... Aquí isto non funciona así, é dicir, non podemos pedir vacantes. Se xa che deron unha no CADP, xa tes axudicada. Non vas poder cambiala a non ser que permutes. E despois, se quedaches para sustitucións, vante chamar para ofrecer as que haxa. Non podes pedir tú unha que non este aínda na lista. Vanche ofrecer o que hai, vale? Máis cousas, vale. Vou seguir pasando aquí mentres preguntas máis cousas. Vale, esta persoa que di que fala moito ben, non sei eu. Eh, non se pode alargar as comisións de saúde os 3 cursos? Sí, poder pódese. Hai xente que lle concede máis e a orde recolle a posibilidade esta. Por que non sacan antes os destinos de secundaria? Pois normalmente din que é polos exames de setembro, pero eu penso que podían sair antes igual. María Viturro... Hola, María. María é unha moi boa amiga miña. Boa noite. Existe algún tipo de incompatibilidade con ser xefe de departamento e titora dun grupo? Non, non hai ningún... Falo claro de departamentos non unipersoais. Non, María, non hai ningún problema. O único que po concurso de traslados só che vai puntuar un cargo. Pero polo resto, non hai problema. Vémonos o 17, María? Boas tardes, Pablo. Sabes de seguro se ao renunciar só te eliminan da lista en cuestión ou de todas? Esta é a pregunta do millón. Mira, xa lle dixen a moita xente, tanto no grupo como hoxe no directo xa o respondín tamén.
Non está claro porque o acordo de interinos non é claro ao respecto. O acordo de interinos nun sitio pon que te quitan das listas e noutro pon que te quitan da lista. Entón, o mellor, cando vos vexades no caso, preguntalo na consellería, vale? Ted en conta tamén que xa sabedes como é isto da consellería, podes topar con un funcionario que vos diga A e chamar ao día seguinte e o funcionario vai responder B. A ampliación de formación é motivo suficiente para non excluirte da lista. Tamén depende se cho aceptan como causa sobrevida ou non. Hai xente que di que non aceptan como causa sobrevida os estudos e outra que sí, pero como é libre interpretación da consellería, eu entendo que se a matrícula a fixaches desde o 3 de setembro ata a data que saiu a adxudicación, pois podría ser perfectamente unha causa sobrevida porque ti non tiveches outro momento para matricularte. Outra cousa que tiveses prazo antes, aí xa non digo nada. Ola, é habitual que aparezan prazas baixas a principios de curso, logo dos José Carlos ou Juan Carlos BG, vas ter que aclarar un pouco máis a pregunta, é habitual que aparezan prazas baixas. A que te refires con prazas baixas logo dos nomeamentos? Non entendo a pregunta, Ola, Pablo, claro que nos vemos. Aperta enorme. Nada, María, grazas, xa nos veremos niso que temos aí a medias. Máis cousiñas por aquí. Teño a 30 persoas diante, agora mesmo este ano estou vivindo en Madrid, pero con anos sobre o caso que eu quería renunciar por contrato laboral, o contrato laboral remata en setembro, pero eu chegado o momento de decembro, se quero volver, podría chamar de alguma maneira a xunta e dicir que volva a estar disponible. Isto xa o falamos e que podes, non? Cando remates un contrato temporal, podedes incorporarvos ás listaxes sen problema ningún. Simplemente avisades, ou ás veces incluso se xa teñen a data de finalización do voso contrato, xa automáticamente vos van poñer, sabedes, de alta nas listaxes. Ui, que me saltei esta. Ola, Pablo, teño unha dúbida. Se a miña filla lle din que garde corentena, esta é outra das preguntas do millón deste inicio de curso. En principio non hai nada regulado sobre isto. Teremos que tirar de permisos, licenzas, etcétera. Pero realmente non, esta persoa pregunta se perde a vacante. Non, a vacante eu entendo que non a vas perder, terías que tomar posesión, claro, pero polo resto entendo que non. Ola, na miña especialidade en vacantes pendentes agora mesmo figuran as vacantes que non asignaron no CADP e máis outras moitas baixas. No caso de que me chamen para a semana, tería a opción de escoller entre cubrir unha desas baixas ou escoller unha vacante do CADP. Sí, vanche ofrecer todo, xa o comentei antes tamén. Vanche ofrecer todo o que haxe nese momento na lista de vacantes da Xunta, vale? E di que está interesada en baixas por cercanía, que é o que comentaba eu antes. Efectivamente, se a ti che interesa unha baixa porque estea máis cerca, pois cóllela e sen problema ningún, vale? Eh, Ben, se vexo que non hai preguntas vosas, vale, da xente que estades en directo, das 150 e pico persoas que hai agora mesmo en directo, se vexo que xa non tedes preguntas, iría pechando, vale? Entón, vale, xa vexo que hai máis. Vale, a ver. Refirme a xente que colle nomeamentos e se poña de baixa. Se isto ocorre de xeito habitual. A pregunta vai referida a se as listas avanzan as primeiras semanas logo dos nomeamentos. Mira, José Carlos ou Juan Carlos. Este ano é un ano moi particular. Vale, entón eu entendo que vai haber moita xente non que colla baixas, senón que lle dean baixas, vale, que teña motivos para que lle dean baixas. E ademais vai haber moita xente que non lle quede outra que saírse das listas, porque non van ter motivos para renunciar. Porque foi unha adxudicación que pillou por sorpresa a moita xente, vale? Entón, eu penso que as listaxes se van mover moito a principio de curso por todo isto que estou comentando, vale, José Carlos? Grazas por aclarar a pregunta, porque a verdade que non entendía. Ola, non sei se preguntaron, pero estes días a posición nas listas está sendo moi drástica. Un día baixo 112, subo 200, a que se debe? Mira, Lúa, hai pouco seguramente subiches moitos postos. Iso foi porque remataron o contrato todos os interinos que tiñan contrato ano pasado. Creo que foi o día 15. Seguramente o 16 pola mañá te levantaches con un posto moi distinto ao que tiñas. E é porque se puxeron diante os interinos que tiñan contrato. Pero pensa que agora todos os interinos van ter agora outra vez contrato, entón vas volver a mellorar moitos postos, vale?
Eu xa o digo sempre, a primeira semana, os primeiros 15 días de setembro, incluso igual ás veces ata outubro, as listas non son nada fiables. Vale, non son nada fiables porque, bueno, ás veces teñen problemas, non nos actualizan ata outubro, como xa ten pasado, e iso normalmente cando hai oposicións. Este ano non houve oposicións, entón non van ter ese problema. Pero xa vos digo, é normal estes días que as listas peguen bandazos, eh? Hola Pablo, como se toma posesión en caso de confinamento por COVID? Non me dan a alta ata despois do 22. Marta Aguirre. Marta, mira, eh, vas poder tomar posesión sen problema ningún, vale? O que pasa é que non me acordo exactamente como é o procedimento, pero vouche dicir onde podes consultalo, vale, Marta? Mira, vaste á páxina da CIGA, vale? E na páxina da CIGA, por aquí, penso que é na páxina 2, a ver... Vale, tes esta noticia, vale? Vouche enlazar agora no directo, xa xa poño para que a leas, vale? Aquí explica como tedes que facer no caso que te preguntas, vale, Marta? Entón, vouche poñer no directo, espera porque non o estás vendo, aí. Vale, é esta noticia. Na páxina número 2 da páxina da CIGA tes esta noticia que che vou poñer o enlace, o sea que non te preocupes. E vouche poñer xa mesmo. E, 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 E aí tes toda a información de como tomar posesión. Vas ter que subir, polo que eu recorde, que non me lembro de todo ben, pero vas ter que subir a baixa, Marta, a datos persoais, vale? Que penso que tiñas 5 días e xa está, non vas ter problema ningún. Pero xa che digo, le toda esa información porque está ben explicado, vale? Vaiche, aí acabo de poñerche agora o enlace, vale? E, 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 Fernando Losada, hola Fernando outra vez. Bueno, reformulo mi pregunta máis corta. Si vivo en outra comunidade autónoma e tengo allí el médico, tengo que avisar a Muface? Eu supoño que sí. Fernando, vas ter que avisar porque senón non vas ter médico. Igual que cando cambias aquí de provincia hai que avisar, imagínome que de comunidade autónoma con máis motivo. Eu avisaría, polo menos. Pero nada, iso Fernando chama a Muface, podes incluso chamar a Muface de Lugo, que che van saber dicir. Se prefires chama xa a Muface, entendo porque vas vivir en Asturias. Penso que che dará en Ribadeo, pode ser. Entón, iso. Si mando mi renuncia por correo electrónico más por registro electrónico el lunes, ya no tendría que hacer nada más. Contéstame eles. Sí, eu entendo que che contestarán. Non sei se o correo ou che van mandar unha notificación a través de notifica.al. Non sei, podenche notificar de varias formas, pero notificar non te preocupes que che teñen que notificar, porque se te sacan das listas creo que tamén che mandan, sei, un burofax ou unha cousa así, pode ser. Máis preguntas? Imos facer unha hora de directo, entón xa sabedes que o meu toque físico, o meu tope físico está en unha hora. Entón, nada, se queredes facer algunha pregunta máis, Fernando dime que está en Ribadeo, si, soame de... É que Fernando e eu compartimos un grupo de WhatsApp de compañeiros de centro, e entón soame Fernando que puxares o de que che deran Ribadeo. Entón nada, imagino que irás vivir en Asturias. Moi mala elección, tiñas que tirar cara ao outro lado. Foz, maravilloso para vivir en inverno, moi tranquilo. Eh, Martínez, imos poñer que se chama Óscar, por exemplo. Óscar Martínez, a vacante que me adjudicaron ten 2 afíns. Pero o IES di que teño 3 máis a miña materia. Pode non facer? Eu penso, habería que consultalo mellor, porque non estou 100% seguro, pero eu diría que o número tope de afíns son 2, Eu diría que son 2 afíns. Habería que mirar ben por aí no rock, a ver se sigue por aí Liliana e les acorda. Liliana, ti lembras o tema este das afíns? Eu penso que en algún lado hai algunha legislación que recolle que o tope son 2 afíns, Non me vou poñer agora a buscalo porque me levaría un pedaciño. Pero eu diría que son 2 afíns. Vale, agora vexo aí que vos estades despedindo porque claro, eu antes dixen que chegaba ao meu tope
cando vai unha hora, pero, bueno, como é un directo especial, se tedes algo máis que preguntar sobre CADP, sobre permutas, etcétera, etcétera, aproveitade para preguntar, porque xa digo que, pola miña parte, polo menos, eu hoxe non penso abrir o grupo para contestar nada máis, porque foron uns días bastante duros, tanto no traballo como de xente que me estivo preguntando por privado, etcétera, etcétera. Some Gui. Pregunta sobre listas e lista, para saber se me botan dunha delas ou de todas. Cales son os documentos onde está a discrepancia? Un é o acordo de interinos e outro a orde do CADP, xusto. Tanto a orde do CADP como o acordo de interinos establecen os dous o de botarte das listas. Nun caso fálase de non tomar posesión, noutro caso fálase no caso de renunciar á adxudicación definitiva, entón valo ver aí, vale? Valo ver tanto no acordo de interinos como na orde do CADP. Lembrade, como este é un especial directo tamén para a xente de sustitucións, lembrade que na canle de YouTube hai un tutorial sobre o funcionamento das listas de sustitucións, vale? O tutorial é este que estades aquí, vale? Aquí en sustitutos tedes cousas especiais, vale? Que agora os sustitutos sodes seguramente os que máis preguntas ides facer a principio de curso, tedes un vídeo sobre como funciona sobre como funcionan as listas de sustitución e outro que publiquei hoxe sobre a aplicación Embolsados que vos vai axudar a controlar o voso posto de espera nas listaxes de sustitución, vale? É unha aplicación que axuda bastante a non ter que estar seguido co móvil ou no ordenador consultando as listaxes, etcétera, etcétera. Su, hola, gracias antes de nada, grazas a ti. Si te llaman para facer unha sustitución e tes dous nenos pequenos de 7 anos, dame unha sustitución cerca ou teño que coller o que me ofrezan aunque non me concilie. Su, eu non sei se te chaman por primeira vez, pois... bueno, dis aí de 7 anos, non me acordo se agora se para as restriccións se son 7, se son 6 ou 12. Non sei se serán 6, penso que son 6 para restringir. Entón seguramente xa non che deixen. Penso que son 6. Entón non che van restringir, vas ter que pedir o que escoller no que che ofrezan, claro. Vale, por aí síguese despedindo a xente. Cando se incorporarán as persoas que chaman estes días para cubrir as vacantes que quedaron no CADP? Alba, Alba, pois as persoas esas incorporaránse, supoño que me di que te refires ao centro. Vanse incorporar ao centro, van ter 24 horas desde que te chaman. Normalmente son 24 horas desde que te chaman. Xa me confirma Liliana aí, efectivamente, o das restriccións. Grazas, Liliana, porque a verdade é que con tantas preguntas ás veces xa vanse máis cousas que tes claras, vanseche tamén. Entón, vale, di aí Ana Ávalo, moi bo tutorial o de Embolsados. A verdade é que é unha aplicación que eu levo, bueno, xa coñezo desde hai moitísimos anos o de Embolsados. Eu useina. Desde 2006 usei eu xa Embolsados. E sigue funcionando perfectamente, é dicir, metes aí os teus datos e avísate do teu cambio de posto da lista, dos postos que subiches, baixaches, a verdad é que funciona perfectamente. A trote. Con canta antelación adoitan poñer as vacantes na aplicación de sustitucións antes de que te chamen? A ver, as vacantes vanlas poñendo os centros aí. Entón, agora a principio de curso van chamar todos os días, mañá e tarde, porque vai haber moitas. E despois só van chamar martes e venres. Entón, non che podo responder exactamente con canta antelación adoitan poñelas, é dicir, os centros métenas e ti xa as ves, non é que haxa aí antelación, nin nada. E si, ollo, efectivamente, o que di Liliana, menor de 6. 6 xa non vale, ten que ter menos de 6. Si, efectivamente, agora xa me lembro que son 6 por unha compañeira de traballo que aínda falamos diso dos 6. Bueno, pois eu penso que se non me preguntades nada máis, agora sí que vou ir pechando o directo. Lembrade, por favor, suscribirvos á canle, vale? Pulsando no botón vermello que aparece debaixo do vídeo, é dicir, non pulsades no que está aparecendo agora aquí, vale? Neste non pulsades, pulsade no que está debaixo do vídeo na canle de YouTube, vale? E lembrade tamén darlle me gusta a este vídeo, que xa sabedes que, nunca mellor dito, gusta moito ver que a xente lle gusta
este tipo de cousas e esta novidade que temos no grupo para o ano que ven. E nada, vémonos no seguinte directo. O seguinte directo... por certo, teño unha enquisa na... Mirade, vouvos dicir onde está a enquisa. Aquí na canle de YouTube, se pulsades aquí en inicio e ides a onde pon comunidade, aquí hai unha enquisa para que escollades cando queredes que faiga o próximo directo. Sorprendentemente está ganando pola semana. Eu pensei que os mellores días ían ser a fin de semana, pero aquí vedes que pola semana e os martes, concretamente, ten moito éxito, non sei por qué. Entón nada, se queredes votar nesta enquisa para elixir cando vai ser o próximo directo, é iso. En principio xa vos digo, non ia haber directo hoxe, pero como houve tantas dúbidas, pois decidín facelo porque xa vos digo, acabo antes así sentado aquí tranquilamente contestando que respondendo 50.000 mensaxes, tanto no Facebook como no Messenger. E nada, o próximo directo en principio non teño pensado, eu penso que ata o mes de outubro non vai ser necesario facer ningún directo máis, e cando no mes de outubro, cando vai un pouco máis xa avanzado o curso, ou incluso igual cando saia o CXT, cando saia o CXT, aí sí que vai haber un directo para resolver dúbidas do CXT. Hoxe non creo que haxa moitos funcionarios conectados, a maioría serán sustitutos e sustitutas e interinos, pero haberá tamén un directo especial para o CXT. E nada, penso que me despido xa, un placer que estiveses aquí acompañándome no directo, moitas grazas a todos os que estivestes tamén aí respondendo preguntas, como a Liliana, e, e nada, que nos vemos no seguinte directo, vale? Un saúdo, chao.